O Concello de Boiro destinará o PO social a reforzar as necesidades de accesibilidade e os recursos á dependencia. Impulsarase un novo programa a través do que se financiarán obras de adaptabilidade en vivendas de persoas dependentes. O Salón de Plenos da Casa Consistorial de Boiro acolleu unha tarde de onte o pleno extraordinario no que se aprobou a participación do Concello no POS adicional para gastos sociais extraordinarios da Deputación da Coruña. O municipio contará cunha checa de 127.548 euros e investiránse en dous ámbitos. Ámbito gasto corrente, que son axudas para as familias as que destinamos 99.227 euros, e outro ámbito no ámbito do investimento, donde destinamos un total de 28.321 euros. Dentro destes dous ámbitos eu quero destacar tres cousas. Unha, no ámbito dos gastos correntes, das axudas ás familias, vamos a implementar un novo servicio donde vamos a permitir e vamos a dar unhas pequenas axudas e subvencións ás familias para que fagan obras nas súas vivendas en materia de accesibilidade e adaptabilidade. E poño exemplos. Permitir que aquelas persoas que teñan unha persona con discapacidade, un dependente, unha persona con dependencia, ou unha persona maior, que podan sustituir esa bañeira por un plato de ducha, que podan anchear as portas, que podan sustituir os peldaños por unhas ramblas, pequenas obras de accesibilidade. Pequenas obras de accesibilidade que permitirán mellorar a habitabilidade e o conforto aos usuarios. Liña innovadora pola que se aposta por primeira vez no municipio logo da gran demanda rexistrada e que conta con 34.000 euros. Un ano máis comprando novas axudas técnicas, vamos a superar con estas novas as 90 axudas técnicas, que o que quero decir con isto é que hai 90 familias no Concello de Boiro, 90 fogares, que teñen unha axuda técnica gratuita, unha axuda técnica que unha grúa, unha cama articulada, pois ten un coste elevado, e o Concello de Boiro lle cede temporalmente e lle cede de forma gratuita. Isto é un servicio que leva funcionando xa uns anos, que funciona moi ben, e, seguimos aumentando ese servicio porque é un servicio realmente necesario. O que nesta ocasión se destinarán 17.280 euros do POS adicional. Outras partidas que se incorporan están vencelladas ao equipamento tecnolóxico, unha novidade máis que impulsa o Concello de Boiro. Vamos a implementar un pequeno sistema de inteligencia artificial nos nosos servicios técnicos para permitir que as persoas, os veciños e as veciñas, desde as súas casas, podan conocer en tempo real cales son os servicios aos que poden ter acceso e os seus requisitos. Simplemente enlazando coa página web e cubrindo unha pequena enquisa, eles van a saber xa a que accesos poden ter servicio dos que eles lles interese, pero que además van a ter información sobre os servicios que son óptimos para a súa situación. Esa información xa van a poder enviar directamente ao Concello, aos traballadores sociales, para que no primeiro momento, nesa primeira cita que veñan a facer os trámites, xa a persoa usuaria teña toda a información e a traballadora social poda agilizar moitísimo máis os trámites. Estará dotada con 11.041 euros. Tamén se inclúen 29.603 euros para reforzar e ampliar o persoal do Departamento de Servizos Sociais, 27.874 euros para ampliar as partidas municipais de emerxencia social e outra de 7.750 euros para respiro e conciliación familiar para persoas coidadoras, proposta que contou coa aceptación da Corporación Municipal. No que é a Corporación do Concello de Boiro, tanto desta legislatura como da pasada, sempre hubo unha unanimidade no ámbito social. Eu sempre lle digo a eles, e sempre digo no pleno, que en Boiro temos entre os diferentes grupos políticos, entre o goberno e a oposición, un mínimo común denominador que é o eido social, e, por tanto, eu agradezo tamén a disposición deles. Mañá reunirase o Departamento de Servizos Sociais para comezar a elaborar as bases das convocatorias das axudas para que as familias poidan axilizar as súas peticións.